Que máis rematei neste mes de xuño? Rematei os calcetíns da Bela Sainas que empecéi no Billo Fest. Fun os que levei para ter algo que aceptar ali. Creo que os saquei 10 minutos mentras esperei para entrar no taller de Lola Logaro e que non os saquei máis. Non os teño porque eran para miña nai, ao final. Decidín que eran para miña nai e xa os teñela. Vale, e outros que acabei foron o tubo de calcetíns que levei a Bruxelas, que por fin o abrín e fixen un talón de voltas curtas. E o que vos quería ensinar deste talón de voltas curtas, de última hora, é que lle fixen voltas curtas. Fixenlle voltas curtas aquí nesta zona, vedes, aquí eran os puntos de base, aquí están as voltas curtas, e aquí é onde empezan as diminucións para pechar o talón. Eran de 30 puntos, e fixeno en 10 e 10, en 10 puntos dunha agulla e en 10 puntos doutra, 20 en total. Entón, de 60 puntos da circunferencia, as voltas curtas é nun tercio, en 20 puntos. Eu creo que con 8 e 8, en vez de 10 e 10, chegábame bastante. E o que fixen foi facer 4 voltas curtas, o sea, seguir, pois isto é fácil. Entón, empezaba en 10 puntos, paraba nun punto antes, 4 veces, así, hasta ter 4 dobres puntos. Estou me explicando moi mal. Eu todos os capítulos digo o mesmo, que me explico fatal, pero eu sigo os facendo. 10 puntos para un lado, volta, 10 puntos para o outro, volta dobre punto, tarará. Así hasta ter 4 dobres puntos en cada lado. Seguramente o tería feito en 8 puntos e en vez de 4 voltas, 3. Eu creo que eso, eu creo que unha volta menos íbame ben, porque fai un pouquiño de bolsa. Pero eso, é un truquiño para darlle un pequeno escudete aos calcetíns con talón de última hora.